tal como están benvidos, maña comeza a disputa da Copa de España de Fútbol Sala en Logroño, ainda que o Santiago Futsal tocaralle debutar o Benres fronte ao Montesinos Jumilla. Esta maña tivemos comparecencia do adestador de Santi Valladares, que estivo acompañado polos tres capitáns, por David, por Barroso e por Lucho. Estas son as súas impresións. Inter Navarra, Barcelona Río Renovables, Santiago Futsal Jumilla e Marfil Santa Coloma El Pozo. Estes son os cruces de cuartos de final da Copa de España que dende mañá e ata o domingo se celebra en Logroño. Agora se Santi anti valladares da permiso para soñar con este torneo. Bueno, yo no prohibí nada, es decir, que tuviese cara de copa que se marchase para Logroño y que fuese cogiendo sitio allí, ¿no? Porque teníamos antes otro prohibir, no, no puedes prohibir que piense, la gente tiene que pensar libremente, ¿no? Como llegamos ahora? Pues sí, ahora estamos pensando todos en la Copa y ya te digo, eh, en la ilusión de, de, de hacer un buen papel como como es tradición este equipo desde hace muchos años, ¿no? Eh, sabemos que que si hacemos las cosas bien estamos concentrados, podemos podemos liarla y a eso vamos. Na comparecencia desta de mañá estiveron os tres capitáns, David, Barroso e Lucho. La intensidade eh, la intensidad que, Que, bueno generalmente este equipo se caracteriza por eso y, y más eh, en un torneo como este creo que por ahí tiene que pasar por, por marcar desde el primer segundo hasta el último eh, trabajo intensidad y, y al final pues el resultado dará, dará sus frutos eh, en el pozo pues eh, había jugadores que bueno que habían jugado pues hasta 10 12 copas entonces bueno aquí sí que lo que la única diferencia que puede haber es la La ilusión que muestran pues gente como como Chus, eh, como Eloi, como Pazos eh y bueno, somos un equipo máxoven. Copa é diferente, non? Eh un é moi motivante para todos eh, esperamos que que todos eh podamos facer un bon papel ali, non, a verdade. Mañá o equipo parte cara a Logroño e como ven cunha gran ilusión. O adestrador non poderá contar para a copa cos lesionados Santi e Palomeque. E deixamos o fútbol sala para adentrarnos no mundo do atletismo porque o Club Atletismo Fontes do Sar organiza este sábado a segunda edición do seu trofeo. E temos aquí o seu presidente, a José Antonio Juanatei. Que tal? Benvido, bueno, sí. moi pas. Pois contanos, e como decimos, este sábado é o vosso trofeo, trofeo Fontes do Sar, e a segunda edición. Como van os preparativos? Já está todo pechado, todo ben organizado. Sí, todo moi ben. Eh temos a experiencia de do primeiro trofeo que nos vale un pouquiño para rodar este segundo. Eh bueno, xa pechando as últimas os últimos flecos, xa para que o sábado este todo preparado un trofeo que se celebra no, no estadio universitario, na pista universitaria, non? que sí. está no, no campus. Ainda uh -huh. que vos, o vosso centro de adestramento é en San Lázaro, esa pista que moi tolo levamos falado dela, de que non está homologada, non serve para competir, pero a vos vemos no, de perlas. A non? nos fainos un servicio enorme. Eh, gracias ao axuntamento que nos permite entrenar ao largo do ano nas instalacións, eh, para o noso nivel, para a nosa escola, é unha maravilla poder entrenar aí. Que sexa a segunda edición do trofeo quere decir que o primeiro foi ben, tivo éxito, non? Sí, que, muito. que balance facedes? Pois moi positivo. Eh, partindo de que o ano pasado tuvemos un día moi malo, eh, coincideu con un día de moita chuvia, e inda así eh, alcanzamos unha participación de máis de 500, de 500 nenos, pois pues este ano eh sendo a segunda edición eh contando con que por fin o tempo veña bo, pois a verdade é que contamos en ter bastante, como mínimo ese número de de participantes. Por pues menos igualar, non? Sí, eh pois pues se si son máis mellor. Eu creo que van a ser un poco, uns poucos máis, pero bueno, a ver. <laughs> Porque veñen clubs de de todo Galicia, non? Sí. Non sei sé se si hai algún así destacado. Pois hai clubs eh, como o Club de Barbanza ou o Millarrayo, que xa pola proximidade, pois son clubs que nunca, nunca faltan. O Barbanza é un club moi numeroso, con moi bons atletas, eh, tamén, pero bueno, aparte, ben xente de Lugo, xente de, da zona de Ferrol, eh, eu creo que está un poquinho repartido por toda Galicia. É unha proba que é puntuable para logo para campeonatos nacionais, así que supoño que para empezar a organizarla tivestes que solicitalo á federación, seguir unha serie de pasos, porque xurde esa idea no vosso club de querer organizar unha cita, de ter unha proba vosa no calendario. Pois, en un principio xurde porque, bueno, nos contamos cunha escuela de atletismo para nenos. Entón, eh, era unha maneira de que os nosos nenos pudesen probar un poquinho a pista antes de empezar cas competicións. Eh, partindo de que en Galicia eh, había unha necesidade de que alguén organizase unha proba valedeira cas marcas que, que fosen valedeiras a nivel nacional, pois xurdiu aí a idea eu creo que é o éxito de que veña xente de todo Galicia buscando unha proba que, bueno, pois pues que lle acredite esas marcas despois para poder ir a un campeonato galego, un campeonato de España ou donde lle exija unha marca. Porque notabades un valeiro entón neste sí, aspecto. Sí. E decidiste o mellor tomar un pouco as rendas ou a iniciativa. Sí, bueno, xa non a iniciativa, sino mirar, en principio, mirar un poquinho pola, pola nosa escola eh partindo dai, pois pues, se si podemos cubrir unha necesidade de outros clubs, pois pues, encantados, porque incluso para os nosos nenos que se relacionen con clubs, pois pues, como por exemplo o que é un clubeciño eh que bueno, que temos que ter unha moi boa relación entre nós, porque ao fin e ao cabo o atletismo eh ao noso nivel é algo para que os nenos se relacionen, que o pasen ben e eh, e que fagan grupo non sei eu cal é o proceso que hai facer, como decía, solicitalo á federación, pero non sei como se organiza esta prova, o anfitrión, o club organizador, que papel xoga, supoño que o principal. Sí, pois é o que corre casi con todo. Eh, solicitas a federación, por suposto, porque senón non, seria, non teria validez. A Federación pois, proporciona nos todos os seus medios, tanto xoices como o que é a fotofinis, que é a que de verdade vai a dar a marca válida pero despois pois pues, nós temos que encargarnos de solicitar o estadio, de buscar un pouco o patrocinio de marcas como pode ser Coca-Cola ou Mondariz, para que nos proporcionen bebidas, falar por exemplo con eh xente como o Gadis para que nos traia un pouquiño de o que pues, fruta e tal, uh -huh. e despois os nosos patrocinadores de de sempre, pues, o multiusos, o axuntamento Eh, xente de aquí de Santiago como Zapatería Real, o sea, hai moita xente que colabora, nos corremos con todo, pero con un apoio dos, dos nosos patrocinadores por detrás. Hai moita xente involucrada ao final, moita, non? Moita, moita. Eh, gracias eh, nos tempos que corren, pois neso temos moita sorte. Hai eh, o que son empresas locais de aquí de, de Santiago que, que nos axudan ao largo de todo o ano. Eh, non sei por dicirche, pois aparte das que che comentei, pois temos cafetería Caminante, temos a Cervecería Estrella, o sea, hai mm. as pequenas axudas, pois vamos, vamos facendo algo. Bueno, e no torneo e falamos de varias categorías, hai un pouquiño de todo nas provas, non? Mm -hmm. Está todo repartido. Sí, moi, moi repartido. O sea, partimos de unha categoría que nin siquiera está federada como é a Prebenxamín, que non, non ten oco na, na federación, eh, porque na federación de atletismo empezan en Benxamíns, pero nos na nosa escola temos pequeniños. Entón, bueno, pues fora de concurso, eles tamén participan. Partimos dai hasta chegar aos veteranos. Eh, que vamos a facer unha proba de 100 metros lisos e aparte un 3.000 eh para para veteranos, e eh, bueno, un principio con un éxito tremendo porque a día de hoxe que non está cerrada a inscripción, pois pues temos máis de 30 atletas para correr o 3000, que neso nunha proba de atletismo é unha cantidad bastante considerable. O sea xa que é motivo de orgullo para vós esa sí, sí. proba, non? Sí, eh, que sí, sí. que teña esa repercusión. Sí, porque dentro de do que é o torneo o trofeo, pois ves nenos de, correndo de cinco anos hasta personas de 50, 50 e pico, tranquilamente. Entón, pois, bueno, ver esas xeneracións todas xuntas practicando o mesmo deporte, pois é unha cousa moi bonita. Ademais, que, que me contaches antes esa curiosidade que hai dentro do vosso club, do atletismo Fontes do Sar, que foi esa iniciativa dos pais de paso que esperan polos nenos que están adestrando, de poñerse a adestrar tamén. Sí. Pois o que ti dis, ao final ves correr a, dende os máis cativos a tos maiores, pais, fillos... Sí, eh, ves correr a toda a familia xunto, xunta, que a verdad que é moi bonita. Eh, a idea xurdiu delas, máis que deles, delas. Das nais. Nice. Sí, eh, empezaron, bueno, pois pues, o ano pasado viñan ao estadio, deixaban os nenos, os nenos, claro, están adestrando cos seus eh, adestradores, e elas moitas quedaban, en principio, quedaban nas gradas vendo como entrenaban, a partir dai empezaron a xuntarse para andar, e, e bueno, este ano... De, medio falaron de que se podía poñer un adestrador e empezar pouquiño a pouco a verdad con moitísimo éxito empezamos cun grupiño de cinco ou seis nais e ahora estamos cerca da, da trentena entonces uh -huh. bueno, de xente que nunca había feito deporte de empezar a correr pois tres minutos e andar un minuto e pouquiño a pouco tal, ahora están que, bueno, <laughs> bueno, eso sí que aproveitar o tempo de forma saudable, por lo sí, menos, ¿no? Sí, aparte que este é un deporte moi agradecido. Eh, unha persona que nunca o pratique, que o vexa desde fora, parece unha cousa un pouco moi sacrificada. Sin embargo, unha vez que o empezas a praticar, ves que... Eh, poquinho a pouco vas collendo un poquinho máis de fondo que vas facendo algo máis co día anterior iso personalmente Axúdate a seguir, entonces encontraste moito mellor. Ademais que agora isto de correr parece que está de moda, non? Cada vez sí. ves máis xente correndo xa por... a xente faise circuitos pola cidade ou por, por diversas zonas. Non sei se vos o notades como club, que se sí. vos anota máis xente ou... Si, sí, a verdad que eh, bueno, de un club que naceu con dez amigos que nos sentábamos para ir ás carreras xa fai uns cuantos anos pois pues agora eh, estamos en 80 e pico veteranos eh, 60 é algo nenos, o sea, é algo O exemplo témolo lo que nos, por exemplo, xuntámonos os domingos pola mañán para correr eh, Moitas veces eh, en tono de burla, en eh, medio de cachondeo Decimos, oi, esto está chegando a un número que vamos ter que avisar a policía local para poder salir a correr porque, eh, Para que vos vai abrindo o camiño Xuntámonos ¿no? moitísima xente sí. Bueno, pois pues iso é es sinal de, de éxito total Si, si, é un deporte que, bueno, é eh, un deporte barato, hai que partir dai E, eh, bueno, como decía antes, é unha cousa que, que notas moi rápido, non? Que vas millonando rapidamente, que te vas encontrando moi ben, cada vez millor, e iso engancha moito. Que se celebre, en este caso, que vos tomedes esa iniciativa de celebrar un torneo, como influen, sobre todo, nos nenos, nos máis cativos? Porque supoño que será un incentivo para eles, porque ao final gusta adestrar, pero tamén gusta ter como unha meta, algún obxectivo por diante, non? Sí, sí. Bueno, os nenos están super nerviosos. Eh, chega o día, é o día do club, ademais, eles, bueno, notan o, notan moitísimo. Ese día non vai a faltar nadie, incluso os que están medios enfermos pelean por, por estar aí. Sí, sí. Aparte, bueno, unha vez que terminamos o trofeo, Vamos a comer todos xuntos. É un día un poquinho máis de festa que que outra cousa. Pero tedes algunha expectativa xa no ámbito meramente deportivo, de sí, de pues, clasificacións, de de Pois pues mira, fai eh como dúas tres semanas e eh, unha das nenas bateu o récord galego de de 60 metros eh a Levín. Entonces, pues bueno, hai xente que que de verdade ten moitas cualidades inda que nos coidamos a todos por igual. Eh? A cousa que ten, unha das cousas que ten o atletismo é que hai moitas vertientes. Entón, bueno, pues, o que non ten velocidade, ten salto, o que non ten salto, ten resistencia, e o que non ten un pouco de todo. Entón, pues, bueno, pasa no ben todos, non hai... Nadie despunta dentro do club, nadie despunta nada. Bueno, pois pues como ti dicías día de festa, non? Sí. O sábado para todos e digo sempre para os cativos porque son os que teñen máis, non? máis sí. vidilla e sí, están sí. máis bueno, emocionados. Sí, ao final pasamos o vento, pero bueno. <laughs> Pois iso, que, que desfrutedes moito, que sexa un día de festa, ademais que vai dir bo tempo, Espere. porque digo que levaredes un inverno de adestramentos bastante complicado, non? Sí. de adestrar o aire libre este ano. Sí, este ano costou nos un pouco. Eh, gracias que, bueno, que, que este ano arreglaron o que era o ximnasio da, das instalacións de San Lázaro, e eh, iso a verdad que nos veu como de maravilla, vamos porque estes días tan fuertes de chuvia, pues metíamos os nenos aí, É un gimnasio que ten un, bueno, bastante espacio, entonces podían adestrar máis menos, e bueno, fomos trampeando por aí. Bueno, pois pues, menos mal que houbo sí. unha solución, pois José Antonio, moitísimas grazas por vir e iso, que desfrutades moito do do sábado deste torneo e do bo tempo. Graciñas. Moitas gracias E nos voltamos mañaxa con máis deportes. Graciñas por atender.